wanna go to bed with arms around me, but wake up on my own. Pretend that I'm still sleeping until you go home. Well, I can't look at you this morning. I should probably have a sign. Unha vez máis, este inquieto e cansado creador será quen de engaiolarnos, entusiasmarnos e, como non, sorprendernos cunha nova e cuidada selección de obras de diferentes formatos, técnicas e soportes, que ao longo de aproximadamente mes e medio convertirá o Liceo de Noia nun referente, como é sendo habitual, da arte barbanzada. Don't believe in love, you're too close to me. That's why you have to leave. Maybe I slept peaceful on your shoulder, your arm warm around my side. But it's different now, it's morning, and I can't face your smile. Depois eu teño que decir de novo que ten unha vinculación especial con Noia. Aparte da vinculación daquel fala das viaxes que facía Noia para vir á praia e para todas estas cousas, el ten unha vinculación especial que eu quero lembrar, porque justamente cando morreu Avilés foi a primeira persona, o primeiro artista que veu a Noia homenaxeado. É dicir, na Casa de Cultura, que leva o nome de Avilés de Taramancos, el foi o primeiro pintor que se acercou con unha exposición dedicada ao poeta, e que ademais nos seus cadros tiña retratos, tiña anacos e versos justamente de Avilés de Taramancos. É un home, é un artista, pero sobre todo, tanto como home como un artista, é comprometido coa cultura e cos seus artífices, pero tamén comprometido coas ideas, coa natureza, por exemplo, cos valores positivos e cos valores democráticos, eses valores que son os mellores, que nos damos para poder convivir e permanecer uns cos outros, non? If I don't believe in love, nothing is good for me. If I don't believe in love, nothing will last for me. When I don't believe in love, nothing is new for me. Nothing is warm for me, and nothing is real for me. If I don't believe... Quería facer tamén unha reivindicación, desde que fora pequena, pois do patrimonio natural e económico que supón pois, a propia ría, non? A riqueza que ten a propia ría. Entón, por iso hai un cadro de mariscadores que traballan evidentemente na ría, e hai uns cadros que fan alusión a que hai que proteger a ría e que hai que defendela e que non hai, pois, por lo tanto, que contaminarla. If I don't believe in love, nothing is good for me. Simplemente decir que, bueno, unha vez máis o Liceo e a sala de exposicións Francisco Creo volve a abrir as súas portas a unha exposición de arte, como neste caso. Agradecer a vosa presencia, agradecer aquí outra vez de novo o traballo que están a facer Bete Blanco e Alfonso Costa, que se non pude estar presente na súa labor de coordinar esta sala, e agradecer a presencia tamén de Pili, que sempre, bueno, que nos ilustra con as súas verbas, e o autor agradecerle que nos echa o Liceo de Agua. Como se tuveran poucas, que ahora ya tengo las tablas.